Tras unha intensa noite de troula, poucas maneiras hai mellores para espertar de golpe que esta. Foi despois de deixar a San Roque ben gardado cando se desatou a chuvascada. Milleiros de persoas encheron as rúas de Vilagarcía co seu berro de guerra. ¡Aquí no llega! ¡Aquí no llega! ¡Aquí no llega! ¡Aquí no llega! A Festa da Auga volveu demostrar que existen poucas citas máis populares e que vilagarciáns e visitantes gozan do día grande das festas de San Roque. ¡Que veña auga! ¡Que veña rumbo! Chamarme calamar, zanahoria, pop esponjas, foi de todo. Eu son a que vou sempre ao lado do santo subindo co meu pai todos os anos. De San Roque, a mí me mollan, eu mollo. La mejor fiesta de la historia, sin duda. Intentamos que a gente disfrute o máximo posible. Creo que de los últimos años es de los que más gente hay por la mañana. Venimos de Barcelona a estas fiestas maravillosas de Villaros, de Villagarcía de Arousa. Porque se hai algo que teñen claro en Vilagarcía é que a súa é a mellor festa e o seu o mellor santo.